O patrimonio precisa de políticas claras, políticas comprometidas e implicación de todas as administracións no seu ámbito de competencia, tanto municipal como autonómico como do Estado. Non se pode deixar aos concellos que atesouran un importante patrimonio cultural simplemente cos orzamentos municipais intentando sacar adiante a rehabilitación e a posta en valor dese patrimonio. Hai que estar comprometidos a todos os niveles. Temos que tomarnos en serio todas as administracións, divulgar o patrimonio e que a sociedade que ten patrimonio ou que vive en torno a un ben patrimonial sexa consciente da importancia de preservar, de rehabilitar, de poñer en valor ese patrimonio, pero ese patrimonio tamén temos que artellar as medidas para que sexa un patrimonio que revirta no benestar e no avance social e económico da sociedade que vive en torno a él. Creo que é unha responsabilidade de todos. E tamén os concellos pequenos, as vilas intermedias, precisan dunha lei de orzamentos e unha lei fiscal que axude a que os orzamentos aos concellos que teñen un valor patrimonial moi importante, que teñen cascos históricos de relevancia e importancia, pois reciban uns orzamentos dignos cos que poder traballar na rehabilitación, no cuidado e na preservación dese patrimonio material que atesoura.